campaña dos sumidoiros, a campaña da que nos dá noxo que represente a política, a campaña para que tiremos o voto ou para que non o exerzamos o vindeiro 22 de maio. Pero nós imos apostar pola campaña dos traballadores, a campaña dos autónomos, a campaña dos barrios e das parroquias, a campaña da mocidade, a campaña das mulleres, a campaña da mobilidade e do transporte colectivo, a campaña da democracia e da participación veciñal, a campaña da cultura, dos ríos, das zonas verdes e do patrimonio, a campaña do galego, a campaña da vivenda, dos colexios, dos centros de saúde, a